Aquilo de que a río revolto ganancia de pescadores tamén é aplicable aos mariñeiros que andan a centola. O arranque da campaña coincide este ano cunha meteoroloxía adversa, positivo pro sector. Este ano, pois, cada apertura con un tempo favorable para pescalo. Hai revolvedura, entón eso favorece a pesca do centolo. A apertura da veda coincide nun momento no que o polvo escasea, algo que pros centoleiros resulta máis que proveitoso. Polvo parece que non hai, que normalmente nós o que pensamos que o que nos fai de verdade a competencia pois é o polvo, bueno, pois para desgracia dos polveiros pois parece que polvo non hai, entonces pois debería de ser bo para os centoleiros. Ante este panorama, os máis de 500 mariñeiros que andan a centola no Grove afrontan esta apertura da veda con ilusión. Cren que os resultados serán tan bons como nos últimos anos. A esperanza, a ilusión, pois sí que a temos, porque de feito a campaña do centolo que é para aquí, sobre todo para os mariñeiros do Grove, pois pode dicir que é o aliciente máis importante de cara a ter un ano bo, e máis agora vindo nas Navidades, que cando un necesita ter un peso máis no bolsillo, bueno, as expectativas en principio están polo máis alto. Con todo, un dos seus principais inimigos segue a ser o furtivismo no sector, o coñecido como furtivismo legal. Esta segunda apuntan dende o Pósito Meco prácticamente erradicado. O gran inimigo hoxe en día é o furtivismo da fin de semana e, en concreto, os mergulladores. No momento que veña un fin de semana bo, están as pedras que nos vamos largar os domingos, e onde están menos profesionales do mar, todo o mundo collendo o que lle ven. A campaña da centola vai arrancar o vindeiro domingo. Segundo calculan, os prezos en poxa roldarán os 15-20 euros.